Moi boas, amigos e amigas. Hoxe vos vou a mostrar unha pequena reportaxe que fixen. Pois se me viu a cabeza facelo porque levo, pois tempo intentando mostrar, sobre todo pedir axuda, en este caso, chamar a atención a lo que deberíase facer o Concello e demais, pola o que preocupante estado do noso patrimonio. Sobre todo vamos a empezar en este caso polo patrimonio megalítico, é dicir, as mámoas dolmes que temos no Concello, que están en total abandono, marxinación, desprotegidos, que pode pasar unha máquina do monte, calquer cousa, un incendio que pasa bulldog ou unha tala e pasar os tractores por riba e nadie se enteraría porque está totalmente agochado baixa vegetación en diferentes circunstancias e ainda peores en este caso. Todo isto viu unha cabeza despois de ver o monumento que lle fixeron a outro pontareán moi famoso que xa non está entre nós, que fixe un gran traballo, que foi Fermín Bouzabrei, o cal lle fixeron unha pequena homenaxe, non? Podendo no xulgado que poder ver ali, pois un pequeniño monumento que a cara dele e demais, que o pon como fillo predilecto de Pontareas. Ben, Fermín Bouzabrei foi un gran historiador, etnógrafo e escritor. E unha das súas vocacións e que máis lle prestou interese foi a prehistoria galega, facendo un gran traballo, gran labor, ainda a día de hoxe moi recoñecido. Entre outras destacan libros del, desta temática científica, como a civilización neolítica galega ou a bibliografía da prehistoria galega, non? Chámame a atención que neste mesmo monumento que vais a ver ahora en foto, que abaixo, pois ten hasta debaixo del os colaboradores que fixeron o monumento e o financiaron, que está o símbolo da Irmandade Xurídica Galega, que é un dolmen, é dicir, unha mamo non, unha anta, vamos. Me chama a atención despois donde facerlle un monumento a Fermín Bouzabrei que se puidera abrir os ollos no século XXI e ver como está o noso patrimonio, é dicir, megalítico, pois lle daría solamente un patatús, porque está bastante peor, penso eu, que na época que ele escribiu estas cousas, vamos. Con isto tamén quero decir que non se debe facer tanta demagoxia e demais sobre estes monumentos e tal, se logo na realidade pois non levar nada a cabo, simplemente queres a foto facendo ese monumento, pero o traballo que debía con levar ese monumento, non, para que estar aí e dar exemplo, pois non se fai absolutamente nada. Bueno, con isto non vos tal, mirar o reportaxe, fun a todas as mámoas coñecidas e protegidas por patrimonio do Concello, hai máis, pero as que están, declaradas, vos mesmos xulgade do estado que se atopan, espero que este reportaxe polo menos levante un pouco de conciencia. Vades saber que eu se levo tempo intentando co Concello por medio de registros de entradas, fago publicacións para chamar a atención e todo, pero hasta ahora nin siquiera polo que das cousas que faga tuven resposta sequera de nada. O sea que xulgade vos mesmos con todo o respeto, ver o reportaxe, ver como se atopan todas as mámoas declaradas de Pontareas, que as visitei todas, están aquí no vídeo, cada un que saca a súa conclusión. Así que vamos primeiro ca foto de Bouzabrei e logo co reportaxe das mámoas. Moi boas, me atopo pois nunha das zonas máis importantes que temos no condado, ten parte da Paradanta do ámbito megalítico. Estou na lomba do Campo do Mouro, linde de Pontareas e Mondariz, e aquí pois temos un total de 11 mámoas nesta zona, 3 petroglifos, en 3 pedras diferentes, e un castro que pasou tamén logo co tempo a ser polo menos que se sepa, unha igrexa, algo similar ao alto medieval que no Couto do Santo. E agora vamos co que é a zona, porque así vos lo explico mellor. Aquí temos o carteliño, aquí hai unha ruta, inda que hoxe en día a ruta pois queda camiño co que queda, que nos marca a área arqueolóxica de Campo do Mouro, e aquí empezaría a primeira mámoa. Pero isto que vos quero pois ensinar nestes vídeos que vou facer de como se atopa o patrimonio pontareán, empezaremos polo máis antigo, polo megalítico, e aí estaría a primeira mámoa. Fixadevos que as condicións son penosas, é dicir, non te podes meter aí, ou vas con roupa preparada, que hoxe non atrallo, pero senón aí non te podes meter realmente, que a vegetación de toxo e demais, fento e demais, pois é imposible, non? É a primeira, así que eu fateme un medio aquí, imaginade como posiblemente estarán o resto. Que iso que vamos a enseñar un pouco aquí, o estado do patrimonio pontareán. Empezaremos polo máis antigo, o que se vai a 5.000, 6.000 e 4.000 anos, que eran as tumbas megalíticas. Recordar que unha mámoa ven sendo un enterramento prehistórico, aquí marca estes circuliños en esta ruta,
que comprende unha estrutura pétrea, non? Con a forma de cámara, e despois se enterraba, e aí pois enterraba os mortos, por iso, fai de en torno máis ou menos unha media de 5.000 anos. Continuamos, agora estamos no alto do Coto do Santo, decir, bueno, hai fungos porque estamos en novembro, como vemos aí, unha manita muscaria. Decir que aquí, onde estamos ahora mesmo, hubo un antigo asentamento medieval, ao parecer unha capela, pois se chaman o Coto do Santo. Estamos na divisoria, seguimos Mondariz, Pontareas, Mouriscados, Guillade. E como vemos aquí, hai pedras que están talladas, e vemos tamén pois restos de cerámica, como por exemplo aquí, mira, estos son restos todos, como vedes aquí, cerámicas de tellón medieval, é dicir, que non está falando da Idade Media. Tamén, mira, hai un máis grande aí dentro, aí se pode ver. Tamén hai que decir que aquí hubo un castro, é dicir, isto está elevado sobre un castro, e está ao mesmo tempo elevado sobre o que ven sendo o Chan do Mouro, que é todo eso que vemos aí. Que ahora vamos a ver máis cerca, pois aquí hai un mirador. Ver, porque estando dentro do que é o campo do Mouro, é moi difícil chegar as mámoas, e agora vedes o porqué, pois é que é moi difícil explicaros onde están e hasta os petroglifos. Vamos a intentalo, ainda que o día está, como aquí as cousiñas, bastante malo. Está de choiva, e isto é o campo de Mouro. Decir que por aquí tamén pasou antigamente o Camiño Real, e seguramente na Idade Media outro camiño importante, que estaba aí a capela, porque isto aí arriba son os montes da Franqueira, é dicir, xa é o paso, non? A parte do Monte Sagrado da Franqueira, cara as terras de Ourense. Pois aquí, isto é no Campo Mouro, aquí onde están as 11 mámoas. Mira, podemos ver algunhas como aquí hai unha, alá atrás se mira outra, eu daqui podo máis ou menos que a vista localizalas. Hacia este lado hai outra, pa aí, é dicir, hasta así hasta 11, ali temos outra, pero claro, mirar como está a zona, está completamente pois moi difícil, por arriba as mámoas non están sinalizadas. Cambiamos de ubicación, agora nos topamos nas vertentes da Serra do Galleiro, que este é o Pico Salgueirón, o Galleiro, aquí unha paisaxe moi fermosa, este o Val do Tea, este o Cotoeira e Mondariz, Covelo, decir, os montes da Picaraña. O Val do Tea está totalmente encapotado de néboa, pero tamén é normal, non? Porque estamos no mes de decembro, ven sendo normal. Aquí o San no medio, bueno, un paraxe que ten unha vista increíble nesta vertente. Aquí estamos na divisoria de Ribadetea con Xinzo. E xusto aquí na divisoria temos outra mámoa que aparece con nome de protexida como a mama do Carballo Escuro, pero realmente o seu nome real é a Casa da Moura, non? Polo Cillarga que está aquí abaixo, bueno, este montículo que vemos aquí, ainda que claro, como está a maleza bastante subida, pois non se nota tanto. Cillarga que está aquí abaixo, os seus veciños ainda siguen chamando polo nome, o seu nome real, non? Que é a Casa da Moura, non? Que xa nos di todo con ese nome. Decir que esta mámoa fai pouco sufriu algún pequeno dano, porque, bueno, non foi un dano significativo, viñemos aquí a velo, limparon, porque por aquí pasa un cortafogos, justo por aquí detrás. Limparon o cortafogo e parte dos seus redores e non se percataron, tampouco creo que se mataron moito a buscar. Tamén mirar como está, que aquí non hai nada informativo, que non hai que hai unha mámoa. E, bueno, limparon, non limparon algo demais, tal vez en un sitio, pero dentro do malo non foi nada grave. Decir que esta mámoa conserva ainda a tradición oral, que os veciños de Cillarga me puderon facilitar, que, bueno, sigo mostrando que o montículo, non só que a maleza non dá tanto. Que contan antigamente aquí os vellos, cando eran moi maiores daqui de Cillarga, pois traían aquí os seus mortos, os seus mortos non, perdón, traían aquí os seus vellos e os deixaban aquí sós para que morreran no monte, non? E esa era a función da Casa da Moura. Mais ou menos se nos está dicindo que isto era un monumento funerario prehistórico, vinculado á morte, e iso tal vez é o que nos quere decir a lenda, non que o fixeran. Chegamos en torno da Mama ao Salgueirón, e por desgraza, pero así tamén vos lo podo mostrar mellor. Vos vou a mostrar o que pasa cando non se protexe algo, ou cando non se ten conciencia, que tamén co que hai no monte, pero cando non hai interese pois en nada de protexer, por en valor o noso patrimonio. Fai tempo, vos vou enseñar isto primeiro, estas marcas que hai aquí por este carreiro que debería estar cerrado. Vindo, aparte pasou a min, vindo aquí, ven que esta mámoa estaba danada, non? Estaba como vai a saber ahora, pero ainda máis cantoso. Entón me puxen en contacto con colectivos daqui de Ribadetea, de Mos, que estamos moi comprometidos pois no cuidado e na protección da Serra do Galleiro, para intentar protexer este lugar, non? Polo menos señalizalo de que aquí hai unha mámoa. Mirade por aquí, isto pois son marcas de bicicleta ou de moto, non o sei realmente de que son. O carreiro estuvo casi cerrado, volve a estar ben aberto, non? Aí a tedes con vos a famosa Mama ao Salgueirón. Vedes que hai como unha mama, non? Como unha teta sobre o terreo, non? Pois ese é a mámoa, cunha vista extraordinaria sobre o Val do Tea. Bon, pois para que vexades, non? O dano que se pode facer, non?
ten polo medio un carreiro que lle pasan pois bicicletas, lle pasan motos, xente andando, o que menos dana, pero non se debería, pero todo ben de que, bueno, se puxeron uns pauciños para intentar saber que estaba aquí. Non se pode facer moita cousa porque está protegido o patrimonio, te pode caer un puro se faz algo, pero es que eles tampouco fan nada. O máis triste de todo isto é que colectivos de Pontareas e colectivos de Mos buscamos apoio no Concello de Pontareas cando menos, xa que o do Mos non mostrou moito interese, agora sí, porque xa un pouco conocer isto, parece que busca, pero o Concello de Pontareas non era un interese ningún pola mamo e máis, deron para atrás a todo o que xa tiñamos traballado e feito, e agora mesmo estamos loitando en patrimonio, só os colectivos, para intentar que se faga algo aquí, se poña en valor os sitios, se sinalice e que se sepa que está isto aquí para protexelo, non? Por agora non temos ainda moitas respostas, xa fai máis de 2 anos deso, pero tampouco vemos que o Concello puxera ningún tipo de interese, seguramente como aquí é un traballo que non hai foto de prensa, pois non lle se interesa. Bon, e isto está aquí, e este é a mámoa do Salgueirón. Unha curiosidade desta mámoa, ves a cantidad de blanco que ten, é cuarzo leitoso. Antiguamente, algo común das mamoas é que solíanse botar por riba da coraza, que estaría aquí en riba, materiales, a veces aparecía eso, cuarzo, cuarzo blanco leitoso. Por qué? Porque esa mamoa estaría aquí, ese bulto, ese tío cheo de cuarzo leitoso, cando o sol sae por aí, polo oeste, a mamoa reflexaría que daría o cante na montaña, verías aquí como brilaría un bulto blanco, non? Pois iso é o que faría efecto desta mamoa, non? Baixo o pico Salgueirón que está aí, pero bueno, agora sabes onde está a mamoa. Aquí empeza un cortafogos, decir que aquí no pasado había 2 mamoas, é dicir, había esta, e estaba onde está o cortafogos outra, que estaba do lado de Mos, aquí está o linde, que o cortafogos pois, se levou por diante, e bon, agora queda solo unha, só temos unha. Esperemos conservala, esperemos que nos fagan caso, tanto o patrimonio como ambos concellos. Agora nos atopamos na parroquia de Moreira, na divisoria de Pontareas Salvaterra, aquí fai fronteira ca parroquia de Fornelos. Recordar que estes lugares, estas mamoas, eran coñecidas históricamente, fan moitas veces lindes entre concellos e parroquias, como todas as que fomos vendo, e esta tal vez é a mámoa da Lacha que peor estado está, máis abandonada a súa sorte, vamos. Máis que é imposible chegar a ela, está aquí dentro. Eu vin aquí fai máis ou menos un ano, o toxo está un pouco máis baixo e puden acceder, botei unha hora aquí porque esta superficie é enorme, conseguín atopar o pequeniño túmulo que xa pone a descripción de patrimonio que é un pequeno túmulo, non? Que está xa moi deteriorado, entón ten pouco sobresae, pouco o terreo, non? E estaría pois aí, no medio desta toxeira, aí unha pequena elevación que atopei que correspondería a cada mámoa da Laxe. Decir que, sabedes o estado desta mámoa, hoxe é imposible entrar aí. Eu esta mámoa fai agora mesmo casi un ano, porque o papel me data do 26 de decembro de 2016, cando vin aquí, entreguei por escrito ao Concello o mal estado que estaba isto, porque non estaba como ahora, é dicir, estaba igual, pero co toxo un poquinho máis baixo, onde se podía perforar por aquí, e non fixeron nin caso, vamos, non hubo nin resposta, nin nada, non? Nin se fixo nada polo que vexo, isto está peor do que estaba, non? Pois este é unha mámoa que en principio aparece soa, non hai, pero verán como esta zona está moi afectada pola cantería, e está aquí a súa sorte, aquí ainda estuveron abrindo un camiño, que non estaba o que vin, bueno, limpando. Bueno, parece que foi, non sabemos se foi cun tractor, algo, hai moito piñeiro tal vez a pasar maquinaria un pouco pesada, pero bueno, está exposto totalmente o peligro a ser danada e a acabar de desaparecer, desaparecida xa prácticamente está, é dicir, aí dentro, pero decir que tal como a vedes, non hai moito máis que decir, está pois totalmente a súa sorte. Decir que, bueno, aquí en frente discurso temos o Peneo San Cibrán, famoso gran penedo de Guláns, mirar a la arriba, e está pois bastante alineado con ela posta de sol, o sol se pon por ali, polo oeste. Nos atopamos ahora no último lugar que imos a ver do noso patrimonio megalítico en Pontareas. Estamos na divisoria das parroquias de Ribadete e Padróns, nun lugar coñecido como Montaberto, moi preto da estrada comarcal que pasa por estas parroquias, entre Pontareas e Pazo de Borbén. E aquí estamos no Monte Aberto. Decir que este lugar antigamente era coñecido como Alto da Arca, que xa nos dice moito, non? A arca sempre suele referirse a mámoa, non? Porque ten forma de arca. E había aquelas lendas de que tiñan tesouros dentro, vamos, así se espoliaron, non? Pois o nome se nos dei moito, e aquí dentro, cando fixeron estas granxas, bueno, fixeron, están como están cerradas, a día xa o portal pechao, atoparon 3 cistas funerarias, é dicir, do último período megalítico, o que son as cistas, e non son eses monumentos tan monumentales, son que son máis pequenas e con unha estrutura moito máis simple, pois atoparon 3,
que se mal non me engaño en este montículo de aquí, e paralizaron as obras desta granxa, non? Que aparte iban a ser aquí as granxas e tuveron que movelas para ali. A día de hoxe continúan pechadas. Esas 3 cistas, ao parecer tamén apareceron xunto a ela pois restos de que foi un sitio de devoción, é dicir que despois do enterramento pois se seguiu indo ao sitio en plan santuario. Apareceu tamén unha estela funeraria en pedra, é dicir, un sitio bastante importante. Mirade como está a día de hoxe, pois a topa totalmente cerrado, a portal cerrado. As granxas están paralizadas, levan anos así sin abrirse, e o patrimonio pois tan importante desta zona se atopa aí, en ese montículo de aí. Bon, antes de marchar conseguín subir aquí o poste da luz que está volado, para que vexades como está aí, pois aí diante nosa en ese montón de vegetación, casi como se fora un montón de escombro máis, se atopa o patrimonio do máis importante. Pois visto o reportaxe, agora cada un que valore, faga a reflexión que queira facer. Tamén invito, non, as competencias, os políticos responsables de patrimonio a nivel local, estatal, a quen pode chegar este reportaxe, que se plantee reflexiones sobre isto e que empece a tomar medidas. Se tal vez queren contar ca miña colaboración, eu, pois, agradecido hasta, o fago totalmente de maneira desinteresada, non quero nada, solo o patrimonio, a protección del, e que, polo menos, se teño netos algún día que puidan ver o que vexo eu, porque hoxe non podo ver como estaba ese patrimonio na época dos meus avós, pero polo menos que les vexan tal como se atopa agora, non, cos ollos que vexo eu. Con isto, pois, queda este reportaxe. Seguiremos igual facendo algún máis desta temática para así poder ver realmente como se atopa, porque ante isto é evidencia, non se pode decir máis, vamos. Con isto pois me despido, espero que chame a conciencia de algúns, se empecen a tomar medidas, e nos vemos no próximo vídeo ou reportaxe. Un saudiño e que teñades bo día.